Hoxe quero falarte de sexo, pero non de calquera xeito. Quero falar do que soño contigo, no que están presentes todos os sentidos. Poñamos o tacto, o rei, o líder, o de maior impacto, o roce suave polo teu pescozo, inicio e final da viaxe o teu corpo, e probo o sabor de todos os teus beizos. Para comer o teu mel baixaría os infernos. Hoxe volvo falarte de sexo, sabendo que o noso non é nin incerto, sabendo que foi e quizáis nunca sexa, quizáis nunca cade de novo a beleza. Aspiro arrecendo das túas axilas, inicio o camiño a túa vaxina. Escoito o latexo do teu corazón, tamén os xemidos en pleno fragor. Hoxe quixen soñar co teu sexo e non fun quen. Fiquei a noite esperto pensando en ti, botándote en falta, pero abraiado co bater das túas alas. E véxote dormir plácida, tranquila. En soños escoito dicirme: queda conmigo na miña vida.